Bo día a todos e a todas. Imos a comenzar o pleno ordinario de abril de 2026 co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria do 23 do 3 do 26. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, apróbase por unanimidade. E pasamos á parte resolutiva, punto 2, ratificación da súa inclusión por urxencia, sin problema, por parte dos portavoces, proposta de aprobación de facturas en previa tramitación. Señor secretario, non hai ditamen, por eso se fai por urxencia, obviamente. Polo tanto, intervencións, hai intervencións? Non hai intervención, señor González. Si, non estaba mirando para aquí, estaba mirando para ti. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias, moi bons días. Só para dicir que estas dúas facturas, as que se fixo referencia, veñen a este pleno porque son de exercicios anteriores e unha delas é de decembro do 25, que é un obradoiro de panxoliñas nas parroquias por 2.990 euros, e a outra é de outubro do 25, que son os roteiros teatralizados no cementerio de San Amaro, por un importe de 968 euros. Moitas grazas. Moitas grazas. Alguna intervención? Non hai intervencións. Sometemos o punto a votación. Votos en contra. 10. Abstencións ninguna. Votos a favor. 14. Apróbase por maioría. Punto número 3, proposta de corrección da denominación de diversas rúas urbanas. Aquí sí que hai... Señor secretario, ten a palabra. O asunto dictaminouse favorablemente na sesión da Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 9 deste mes, cos votos a favor dos grupos do BNG e do PSDG-PSOE e as abstencións do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Gómez Xunqueira. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Gustaríame sinalar xa para comezar que a Lei de Normalización Lingüística do ano 83 recolle que son os concellos, as administracións que teñen a función de determinar o nome das vías urbanas. Así mesmo, a Lei de Bases de Réxime Local do ano 85 outorgalles aos mesmos concellos as competencias en formación, mantemento, revisión e custodia do Padrón de Habitantes, e o Regulamento de Poboación e Demarcación Territorial de 1986 recolle a obriga de manter actualizada a nomenclatura e a rotulación pública das rúas. Atendendo a estas competencias que ten o Concello, traemos hoxe a pleno a corrección de 17 topónimos que hai nas rúas de Pontevedra. E ademais son correccións de varios tipos. En primeiro lugar, temos correccións referidas ao topónimo xenérico, é dicir, ao nome da rúa, non ao nome específico de cada unha delas, e estas son en dúas liñas diferentes. Por unha parte, nos 17 topónimos normalízase a propia denominación completa, de modo que se utiliza a fórmula rúa con letra minúscula de máis o topónimo concreto, como digo en todas, e ademais en tres, que son Francisco Añón, Meixoeiras e Ramón Otero Pedrallo, o que se fai é correxir o castelanismo calle, de acordo tamén co que pide o Plan de Normalización Lingüística derivado da lei que citaba antes. Por outra parte, xa referidos aos propios topónimos, temos cambios dentro da propia lingua galega, pois tamén variados. Por un lado, hai cambios ortográficos, colócanse tiles que faltaban en Francisco Añón, Rúa da Maré, Rúa Tras do Río e Rúa Ramón Otero Pedrallo. Corríxese un Y na Rúa Forcarei e elimínase o trazo na Rúa Camposanto. Hai cambios léxicos que quizáis algún é de máis calado, por exemplo, a Rúa Meixoeiro pola Rúa Meixoeiras, que
que fai referencia quizáis ás mulleres que se ocupaban dese traballo e normalízase tamén, escóllese a forma San Amaro frente ao San Amaro anterior, tal e como recolle o nomenclator da Xunta de Galiza. E hai cambios a nivel fonolóxico, donde desaparece o dialectalismo regiña e sustitúese por rúa da reguiña. Ademais, suprímense algúns castelanismos de carácter ortográfico, por exemplo, en Paio Gómez de Soutomayor, ou léxicos en Mestre Soutullo, Doutor Fleming, Rúa da Pomba e Rúa Santa Margarida. Quedan, ademais, dous casos especiais, que son o nome Ángel, que en español aparecía sen til no nomenclator que hoxe correximos, e ao que, como digo, se lle pon o nome o til tanto en Ángel Amor Ruibal como en Ángel Limeses. Todo isto permite que o Concello, neste apartado ao que nos referimos, siga cumplindo o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2004, que, ademais de recoller a necesidade de termos todos os topónimos en galego, como a lei indica, pide que os concellos usen unha lingua de calidade, as administracións e os seus representantes usen unha lingua de calidade, evitando o castrapo e as formas híbridas. Por lo tanto, cumplimos esa normativa, así que aproveito para agradecer, na medida do posible, o voto favorável do resto da corporación. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Por lo tanto, sometemos o asunto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 10. Votos a favor? 14. Apróbase por maioría. Punto número 4. Proposta de modificación do acordo de determinación dos requisitos básicos a comprobar no sistema de fiscalización previa limitada no Concello de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas do 15 deste mes dictaminou favorablemente por unanimidade o presente asunto. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Non hai intervencións, por lo tanto, sometemos o asunto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? 24. Acórdase por unanimidade. Punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para garantizar o cumprimento dos acordos plenarios e reforzar a transparencia do goberno local. Señor secretario, ten a palabra. Dictaminouse favorablemente na sesión tamén de Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal Xurídica e Xeral de Fondos Europeos de 15 do mesmo día, 15 deste mes, cos votos a favor do Grupo do Partido Popular e as abstencións dos restantes grupos. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra a señora Pardo Puma. Muchas gracias, alcalde. Buenos días. Pontevedra no puede ser rehén de un BNG en minoría que se niega a dar cumplimiento a los acuerdos plenarios, incluso a aquellos a los que han votado a favor por su sectarismo y dogmatismo. Prueba patente del sectarismo del BNG es que incluso profieren expresiones despectivas hacia aquellos pontevedreses que discrepan con sus políticas, como sucedió con aquellos que reclamaban la reapertura de Reina Victoria, a quien el señor Mosquera calificó en un pleno de cayetanos pertenecientes al lobby de la derecha. ¿Es ese el respeto que le tienen a la ciudadanía de Pontevedra? Un gobierno del BNG en minoría, con tan solo 9 de los 25 concejales que componemos esta corporación municipal, que no atiende al interés general de Pontevedra ni de los pontevedreses, sino únicamente a sus intereses partidistas, a los intereses de los suyos, porque esa es su filosofía. Por eso la moción que hoy traemos a debate y votación a este pleno tiene un doble objetivo. El primero, denunciar la actitud absolutista y caciquil que se ha adueñado del Ayuntamiento de Pontevedra y segundo, frenar la arbitrariedad del Gobierno del BNG. Y es que todo aquello que se separa de sus intereses es sistemáticamente relegado al cajón del señor Lores.
Y los pontevedreses tienen que saber que quien ostenta la alcaldía, no por haber ganado las elecciones, sino por habérselas regalado el PSOE, engañando, por cierto, a su electorado, que nadie se olvide, no respeta la voluntad popular legítimamente manifestada en los acuerdos aprobados por este Pleno, incluso por unanimidad. Dicen que si en el Pleno, supongo que quizás simplemente para quedar bien con la ciudadanía, y después lo relegan, como ya les he dicho, al cajón del señor Lores. Eso tiene un nombre, señor Lores, y es engaño. Un engaño a los pontevedreses, y quien miente a sus vecinos, quien los engaña, no tiene legitimidad para ostentar la alcaldía. Pero no solo es un engaño, sino que además es un fraude y una falta de respeto a la oposición, pero especialmente una falta de respeto a los pontevedreses, porque no respetar su voluntad manifestada a través de sus representantes políticos legítimamente elegidos, en definitiva, es también una falta de respeto a la democracia y el secuestro al derecho de participación política de la oposición. Pero la soberbia no es buena compañera de viaje, y vuelvo a recordarle que solo tienen 9 de los 25 concejales, porque usted, señor Lores, perdió las elecciones y actúa como si tuviera un poder absoluto, haciendo lo que le da la gana y desatendiendo los acuerdos adoptados por el Pleno. Claro, ¿qué esperar de quien ni tan siquiera cumple sus promesas electorales en aquel Lores Paisón por Pontevedra? ¿Se acuerda? De Paisón por Pontevedra, ninguna. Paisón por usted mismo, señor Lores, y si no, salga a la calle y pregúntele. Mire, en 2025, en una encuesta publicada por Sondase y de la que se hacía eco La Voz de Galicia, se ponía de manifiesto cómo el 57,1% de los votantes del bloque está descontento con su gestión con Pontevedra, precisamente porque incumple sus promesas electorales. Si incumple sus propias promesas, ¿cómo no va a incumplir los acuerdos adoptados por el Pleno? Mire, en lo que va de mandato se han presentado un total de 138 mociones por los grupos. No cuento las mociones que se han presentado en este Pleno. De esas 138 mociones, ustedes tan solo han presentado una. Bien. De las de mi grupo, 67 fueron aprobadas por mayoría y 42 por unanimidad. 42 de las presentadas por el Partido Popular, también otras presentadas por el PSOE. Es decir, que todos los pontevedreses, porque están aquí representados, estaban de acuerdo con esas medidas, y a ustedes les dio exactamente igual, con excepción de 4 o 5 de ellas que se cuentan con los dedos de las manos. Señor Lores, ¿qué imagen traslada a los ciudadanos cuando el Gobierno dice sí en pleno y después no cumple aquello a lo que ha dicho sí? Evidentemente, la imagen de un teatro, de un engaño a costa del dinero de todos los pontevedreses. Díganos entonces qué sentido tiene para usted la oposición. ¿Qué sentido tiene venir aquí cada mes a aprobar mociones a sabiendas ustedes de que no las van a cumplir y a costa del erario público? Que les da exactamente igual lo que quieran los pontevedreses. Ustedes lo que quieren es silenciar a la oposición al más puro estilo absolutista y totalitario de esos regímenes de los que tan amigos son ustedes. Mire, el concepto de democracia, desde luego, en el Ayuntamiento de Pontevedra, ninguna mentira estoy diciendo, es cierto, son sus manifestaciones públicas. El concepto de democracia en el Ayuntamiento de Pontevedra no lo manejan. Tampoco respeto le tienen a sus vecinos. Esta es la realidad de un Gobierno más dedicado a la propaganda que a atender a las necesidades de sus vecinos. Podemos hacer un repaso por aquellos acuerdos que se adoptaron. Por ejemplo, vías sanitarias libres de lombos. Acuerdo plenario de julio del 2023. Guardado en un cajón. El señor Mosquera ya lo dejó claro. Plan de mantenimiento integral de las instalaciones deportivas. Septiembre del 23. Así está el complejo deportivo Manuel Barreiro, donde van a entrenar nuestros niños. Les da exactamente igual. Reapertura de Reina Victoria, aprobada en 2 ocasiones, julio del 23,
julio del 25. No les da la gana. Ay, es que son cayetanos quienes los piden. La mayoría de los pontevedreses. Seguimos. Programa de inmersión lingüística en inglés del que disfrutarían los niños de Pontevedra. No, a pesar de ser aprobado por la mayoría. Es decir, los niños de Vigo sí pueden irse fuera a aprender y a practicar el inglés, pero los niños de Pontevedra no, porque al BNG no le da la gana. Todo muy democrático. Podemos seguir. Autobuses lanzadera gratuitos, Pontevedra y Hospital Montecelo, aprobada en julio del 24. Aprobada por mayoría. ¿Dónde está? No está. Biblioteca municipal, aprobada en noviembre del 2025. Hoy nuestros estudiantes de Pontevedra no tienen una biblioteca municipal porque al BNG no le da la gana. Consejo de Accesibilidad, aprobado por unanimidad, noviembre del 2024. También en el cajón de Lores. Humanización de la capilla de San Mauro, unanimidad, abril del 25. En el cajón del señor Lores. ¿Entiende usted, señor Lores, lo que significa la democracia y la participación política? A mí me parece que no. No le importa a Pontevedra solo mantenerse en el sillón. Así que, por favor, respete los acuerdos plenarios, la democracia y doten de un poquito más de transparencia a este ayuntamiento. Muchas gracias. Gracias, señora Pardo. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bo día a todas e a todos. Señora Pardo, vostede non sorprende nunca. Sempre pasando de frenada. Bueno, pois para que, ainda que non quero que sirva de precedente, non me queda máis remedio que darlle parte de razón. E por eso xa anuncio que imos votar a favor da súa proposición. Ainda que, como todo o mundo entenderá, o ideal, señor alcalde, sería non ter que chegar a esta situación. Pero o noso voto, supoño que como o de vostedes, non está basado nin en demagoxia nin en intereses partidarios, senón en datos. Miren, no que vai de mandato, decía vostede 138, eu teño 139. Bueno, pequeno matiz. Aprobáronse 131, é dicir, o 94% do total das presentadas. O que quere decir que a labor democrática desta corporación non é mala en termos, repito, democráticos. Desas 131 propostas aprobadas, 90 o que supón un 70%, máis ou menos. Pois ben, señor alcalde, desas 90 só foron executadas 16. Dito de outra forma, 74 non foron aínda executadas. É dicir, máis do 80% do que aproba esta corporación non se executa, o que implica que o goberno ten un problema de capacidade de xestión. Lóxico. É lóxico, en parte, por ser un goberno en minoría ou porque simplemente non dan abasto. En ambos casos, porque vostedes quixeron que eso fose así. Sinto ter que dicirllo, pero a menos dun ano do fin de mandato non lle queda outra que recoñecer que foi un erro non querer negociar e acordar. Pero, señores e señoras do Partido Popular, non pensen con isto que teñen toda a razón, non a teñen. Porque con números é como se fan as cousas, señora Pardo, non con demagoxia. Con números voulles demostrar que vostedes fano aínda peor. Das 131 propostas aprobadas por este pleno, 24 competían na Xunta de Galicia do Partido Popular do señor Rueda. Pois ben, sabes cantas executaron? Saben cantas executaron? Só 2. Xa por non falar das promesas incumplidas do vicepresidente da Diputación, que aínda non foi quen de cumprir nin a primeira. E vou xa rematando, despois falarei de máis datos. Señoras e señoras do Goberno, foi un erro conformar ese Goberno en minoría, porque a historia é teimuda e cando os socialistas gobernan en Pontevedra, Pontevedra funciona mellor. Teñen que recoñecelo. E señoras e señoras do PP, da súa falta de xestión, mellor, xa non falamos. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Señora Pardo, tranquila, estamos niso, estamos traballando, cumprindo algunhas mocións, non se poña nerviosa, que isto non é o Senado, mi madriña, absolutistas, sectarios, insultamos, non estamos no Senado. Volva aquí, que somos un pouquiño máis tranquilos nesta corporación. Como dicía, pois efectivamente,
o Goberno municipal cumpre os acordos, vai cumprindo pouco a pouco, é o que ten a xestión, temos que xestionar, vostede debería de saber cal é a dificultade de facelo, e se non o sabe, pois deberíalle preguntar ao señor Rafa Domínguez, que o ten aí ao lado. Igual lle explica un pouquiño mellor as dificultades de xestionar. Nós somos un pouquiño máis rápido, executamos un pouquiño máis. Bueno, o señor Domínguez ten, por exemplo, sin ir máis lonxe, aprobado por unanimidade no pleno da Corporación da Deputación Provincial, investir 7 millóns de euros para rehabilitar Santa Clara e incorporala aos edificios do museo. A primeiros de 2023, van alá 3 anos, nada de nada. E como iso podería seguir dando exemplos da súa maravillosa xestión. Entón, entenderá que ten a súa dificultade. Incluso os acordos, porque tamén coincidirá con nós en que o Goberno municipal e o Grupo de Goberno tamén ten un compromiso coa veciñanza en canto ao programa político que presenta. Tamén hai que cumplir e ten unha responsabilidade cos votantes e cos veciños e veciñas de Pontevedra nun programa electoral, nun proxecto político para esta cidade que tamén hai que implementar e hai que executar todos os días. E a eso nos dedicamos, incluso a manter e a seguir avanzando nun modelo urbano que, aparte de ser premiado, coincidirá comigo en que pois ten bastante aceptación entre os veciños e veciñas de Pontevedra, e hai algúns acordos que van un pouquiño en contra, tamén hipotecan bastante a xestión do Goberno neste sentido. Pero, bueno, nós estamos aí tratando de levar a cabo todos eses acordos. Mire, eu botei contas tamén, pero vou acoller os seus datos. Efectivamente, pois poñamos 138 mocións aprobadas, 67 por maioría e 42 por unanimidade. En todas esas mocións hai varios acordos que hai que sacar adiante. E isto supón tempo e supón pois tamén priorizar e ir facendo un pouquiño o que se poden dende os servizos, porque aí teñolle que dar a razón o señor Fariña, e que non damos abasto. Por que? Porque xestionamos moito e ben. Entón hai que sacar as cousas adiante, as medidas hai nas que sacar, o día a día hai no que sacar, entón hai que ir priorizando en función do atasco dos propios servizos, da viabilidade económica, de sacar algúns acordos adiante, que lle recordo que iso é competencia do Goberno, non da Corporación, porque aquí citamos tamén a Lei de Bases cunha lixeireza que para qué. Igual ten que mirar quen é competente e que ten que sacar adiante eses acordos, sobre todo cando supoñen gastos económicos. E incluso a viabilidade legal, que tamén hai algúns acordos que os propios informes técnicos nos din que son de imposible cumprimento. Entón, todo iso hai que xestionalo e todo iso hai que facelo. E, efectivamente, aínda así, somos capaces de sacar acordos adiante plenarios, seguimos sacando, señora Pardo, imos a seguir, e ten o noso compromiso. De feito, imos adiantolle xa, imos votar a favor desta moción, porque imos a seguir traballando na dirección de cumprir cos acordos plenarios que maioritariamente se sacan adiante neste pleno. Pero por orden, é o que ten xestionar. Hai que ir por orden, non se pode facer todo un tempo. Así que, señora Pardo, xa digo, conta co voto favorable para seguir traballando na dirección que fai este Goberno municipal. Moitísimas grazas. Grazas, señora Villaverde Pego. Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Sí, por partes. Señor Fariña, hablaba de la falta de gestión de la Xunta de Galicia. Estamos en el pleno del Ayuntamiento de Pontevedra, pero yo ya le digo que hay que ver la falta de gestión de la Xunta de Galicia cuando nos revalidan 5 mayorías absolutas y ustedes, el Partido Socialista, han sido relegados a la más absoluta irrelevancia política porque nadie les cree. Con lo cual, nada que decir respecto a la Xunta de Galicia, que les da a ustedes 1000 lecciones en cuanto a gestión. Y por otro lado, también denuncia usted que no se cumplen los acuerdos plenarios, pero al mismo tiempo le da una palmadita en la espalda al señor Lores y al Bloque Nacionalista Gallego porque se necesitan mutuamente para gobernar. Y entonces, yo también les digo, si no cumplen sus acuerdos plenarios, alguna responsabilidad tendrán ustedes porque les regalaron la alcaldía. Entonces, si no se cumplen, hagan y exijan que se cumplan esos acuerdos plenarios, que para eso están ahí, pero
llorar es libre. Sigo. El BNG. Mire, señora Villaverde, decía usted que tenía un compromiso con sus votantes y con su programa político, aquel paisón por Pontevedra, y que por lo tanto era cuestión de prioridades y cumplir lo que ustedes habían prometido. Sondase, publicado en el 2025, La Voz de Galicia, 57,1% de sus votantes del bloque nacionalista gallego les dice a ustedes que no cumplen sus promesas electorales. Estoy hablando en castellano y por lo tanto es gallego. Sigo. ¡Ay, qué nerviosos todos! ¿Puedo seguir interviniendo o van a seguir interrumpiéndome? Sigo. Decía usted que están gestionando, que están cumpliendo los acuerdos plenarios. Me encantaría que me dijese, señora Villaverde, ¿cuáles son esos acuerdos que, según usted, están implementando y están cumpliendo? Porque así podemos repasar un poco el cumplimiento. No sé si será ese 100% de iluminación que va a asumir esa malísima Diputación de Pontevedra. Porque, mire, podemos hablar incluso de los del mandato anterior. La calle Magín Freud ahí sigue durmiendo en el cajón del señor Lores. No lo cumplen y se aprobó por unanimidad. El plan de humanización de cementerios, que vuelve a venir a este pleno, ya es del mandato anterior y ahí sigue esperando a cumplirse. El plan de mantenimiento de las instalaciones deportivas también se aprobó por unanimidad en el mandato anterior y ahí sigue esperando a ser cumplido. Y ustedes dicen que gestionan bien y que lo hacen y que requiere tiempo y forma. 26 años de gobierno y aún les cuesta, y tienen ustedes que hablar de plazos, y aún querrá que les demos un aplauso y que le digamos lo bien que lo hacen todo, qué bonito es. Pues no, salgan a la calle, pisen la calle y pregúntales a los pontevedreses cómo gestiona el señor Lores. Mal. ¿Quieren reabrir una victoria? Sí. ¿Lo hacen? No. ¿Por qué? Por su sectarismo, porque no les da la gana de abrirlo, porque dice que son lobistas de la derecha. Pregúntenles cómo es la gestión. Y les recuerdo, 9 de 25 concejales. Y sí le doy la razón en una cosa, señor Fariña. Decía usted que cuando se aprobaban los acuerdos plenarios, pero después no se ejecutaban, es que algo fallaba con respecto a la democracia. Por supuesto, ustedes no entienden el concepto de democracia, señores del BNG. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo Pumar. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Señora Pardo, non poña na miña boca verbas que non dixen. Eu non dixen eso. Non dixen eso. Democráticamente, eu creo que esta corporación non ten ningún problema. De feito, cheganse a acordos con bastante asiduidade. O problema de saber que é a democracia non sei se o terei eu. Eu creo que vostede igual ten algo. Vostede sabe o que é a democracia representativa. Entendo. Entendo que entenderá perfectamente que o mandato que recibimos os membros do Partido Socialista neste pleno dos nosos votantes foi decidir quen era o alcalde. E témolo, tiñámolo e terémolo clarísimo. O señor que ten ao lado, non. Por outra banda, vostede quere dar moitos exemplos e moitas cousas do que fan mal os demais. Pero para dar leccións, o primeiro que hai que facer é facer ben as cousas. Cantos plenos levamos neste mandato? Sabe? Sabe? Cantos? Eu teño bastante claro, 33. E como ben sabe, nós temos 2 mocións por pleno e vostedes 3. Sí? Cantas mocións presentou o Partido Socialista? Cantas propostas fixo para mellorar esta cidade? 66. Cantas fixo o Partido Popular? Palabras súas, non miñas. 67. No, esas aprobadas por mayoría, 42 por unanimidad. Toma tú, que le llevas peor. Dame a min que non lle saen as contas. Bueno, máis alá deso. O señor que ten ao lado, o señor Domínguez, porque dando leccións de democracia, dando lección de cumprir acordos, hai que cumprilos. E, polo menos, ser coherente e o que se vota neste pleno, que se o mesmo aquí que ali. Non pode ser que este grupo, o Grupo Popular, neste pleno, votar a favor da Vía Verde aquí e en contra ali.
Entón, o primeiro que teñen que facer é ser coherentes. Entón, leccións axustas. De feito, vou enumerar propostas que saíron aquí e que non cumpriron os seus. Ou a da Xunta non é seu. No. Es de Rueda. Residencia universitaria e mantemento dos usos sanitarios no Hospital Provincial de Pontevedra, acordado neste pleno. A Xunta, nanai. Desdobramento das aulas de infantil no CEIP a Xunqueira 1 e a Xunqueira 2, aprobado aquí na Xunta, nanai. Mais, mellora hidrolóxica ambiental e no rego de Valdecorvos e control de inundacións na contorna da rúa Padre Fernando Olmedo. Fixeron vostedes algo? Ir ali a facer o ridículo, basicamente. Nada máis. Gratuidade do aparcamento do Hospital do Gran Montecelo. Que fixeron vostedes? Privatizalo. Nada máis. Renovación integral do terreo de xogo do sistema de drenaxe do Estadio Municipal de Pasarón. Votar a favor aquí e en contra na Xunta. Eso que fai o Partido Popular. Esa é a credibilidade do Partido Popular. E por último, señora Villaverde, eu entendo perfectamente as dificultades que poidan ter de xestión, pero hai cousas que non son dificultades. Son cousas incomprensibles. Por exemplo, podeme explicar por que non se convocou o Consello Escolar Municipal cando veu a pleno xa fai un ano? Por que non se fixeron as medicións de radóns nos centros educativos públicos? Porque aínda tendo un problema moi importante de vivenda na cidade, cando dende este grupo se solicitou en marzo do 2024 a posibilidade de declarar a Pontevedra como zona de mercado tensionado, por que seguimos sin ter ese estudio, señor Oubiña? É dicir, teñen parte de razón. En outras cousas será problemas de xestión, pero moitas cousas son tamén de non dar abasto, non de boa xestión. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Pois sí, poderíalle poñer exemplos de mocións e acordos cumpridos en ámbitos do comercio local, de residuos, de vivenda, claro que sí, de igualdade, de benestar, de educación, en turismo, plan de mantemento de barrios, por exemplo, investimento nos barrios, no rural. Hai algunhas que, bueno, xa se puxeron aquí varios exemplos, que están en mans de outras administracións, pois que non cumpren coa súa parte, pero nós cumprimos coa nosa. Exemplos, terreos para o centro de autismo, por exemplo, están parados, non sabemos en que caixón neste caso. Ou, no caso da Capela de San Amaro e o seu adro, fixeronse os trámites municipais correspondentes e agora estamos á espera de que o Arzobispado faga os seus. Non hai problema, pronto seguro que virá de volta. E despois hai outras que teñen outras complicacións máis mundanas e que dependen tamén desta corporación, porque é moi curioso que acordos que sacamos adiante por unanimidade que o Goberno empeza a implementar e cando traemos aquí para dotalos de recursos, porque é o que ten, cando hai que pagalos, sabe, xestionar e encontrar a viabilidade económica supón ter dotación orzamentaria. E resulta que traemos aquí as modificacións orzamentarias para poder cumprir eses acordos ou os orzamentos para poder cumprir eses acordos e, sorprendentemente, ou non, o Partido Popular vota en contra. Entón, é un pouco imposible sacar adiante as cousas con este Partido Popular. Estos son algúns dos exemplos. E tamén estou de acordo con vostede noutra cousa, señora Pardo. Efectivamente, levamos 26 anos gobernando en Pontevedra. O señor Lores, creo que a estas alturas a confianza na súa xestión a ten moi respaldada. Entón, se me desculpa, imos a seguir gobernando e xestionando na mesma dirección que creo que os veciños e as veciñas de Pontevedra demostran tamén que están bastante contentos ou satisfeitos con todos os erros que se poden cometer. Creo que están bastante satisfeitos, así que seguiremos, e insisto, imos votar a favor porque queremos seguir cumprindo cos acordos que, a ver se o Partido Popular nos axuda tamén a veces un pouquiño aqueles que teñen gasto económico para poder sacalos adiante. Moitísimas grazas.
Moitas grazas, señora Villaverde. Señora Pardo Pomar, ten a palabra. Muchas gracias, alcalde. Pues, señor Fariña, ya sí que me lo ha puesto usted entonces mucho más complicado, porque le había entendido que no era democrático el no ejecutar los acuerdos. Entonces, ¿entiende usted que democrático es venir a este pleno una vez al mes, aprobar las mociones y después que porque al alcalde y al BNG no le da la gana no las aprobamos? Eso es la democracia para usted, el concepto de democracia del PSOE. Fantástico, muy claro nos ha quedado. Bien, por otro lado, ha dicho otra vez nuevamente que cree qué credibilidad puede tener el Partido Popular. Ya se lo repito, 5 mayorías absolutas, ustedes relegados a la más absoluta. No, me estaba hablando de la Xunta. Él me estaba hablando de los acuerdos de la Xunta. Iván, es que no estabas en el pleno, señor Puentes. Entonces, claro, me hablaba de la Xunta, credibilidad, 5 mayorías absolutas, ¿de acuerdo? Y ustedes relegados a la irrelevancia política. Sigo. El BNG. Señora Villaverde, me quedo sin contestarle que me decía antes que el ayuntamiento pues, no tenía competencias para cumplir acuerdos en algunos casos y que el alcalde tampoco. Pues bien, la ley de bases establece en el apartado 25 de su artículo 41 que es competencia del alcalde publicar, ejecutar y hacer cumplir los acuerdos del ayuntamiento. Ahí lo tiene. Es su obligación y el reglamento establece exactamente lo mismo. Y decía usted que la confianza en la gestión del señor Lores estaba total y absolutamente respaldada porque llevaba 26 años en el Gobierno. Oiga, llevar 26 años en el Gobierno no supone un respaldo de su gestión por parte de los ciudadanos. Muestra de ello es el resultado de sus elecciones en mayo del 2023. Pasaron ustedes de 11 a 9 concejales, van en caída y así seguirán yendo porque gestionan mal. Recuerden aquello que decían ustedes de don Manuel Fraga cuando llevaba 16 años en el Gobierno. ¿Se acuerdan? La dictadura de la mayoría, aquello que suponía aniquilar la democracia. ¿Quién les ha visto y quién les ve? Si es que ya los conocemos todos. Con lo cual, no tengo nada más. Y sí, tengo algo que decir. Le decía que estaban cumpliendo con los barrios. Vayan a la seca, como les digo siempre. Vayan a la seca, que además está sin luz, y ustedes no cumplen absolutamente nada. Nada de nada. Los tienen abandonados porque no van a la calle. Así que vuelvan, aunque lo veo complicado, con todas sus amistades, a la senda constitucional y a la senda de la democracia. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Ningún. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Aprobamos por unanimidade. Punto seguinte. Punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á mellora da estrada PO 224. Señor secretario, ten a palabra. Sí, o asunto foi dictaminado favorablemente na sesión da Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Obras e Servizos do 14 deste mes, cos votos a favor dos membros do Grupo PSDG-PSOE e as abstencións do resto. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Pois, señora Pardo e señores do Partido Popular teñen unha oportunidade magnífica para facer cumprir un acordo plenario ao seu partido e ao seu goberno en Galicia, porque esta moción, que espero que sexa aprobada, efectivamente solicítalle á Xunta de Galicia unha actuación moi concreta en Pontevedra e espero que non se me escuden as maiorías absolutas do Parlamento de Galicia para poder facer o que lles pete independentemente do que decida este goberno e este pleno, porque entón habería que preguntarse por que vostedes en Pontevedra non obteñen esa maioría absoluta que lles permita gobernar desde hai máis de 3 décadas prácticamente. Por tanto, sexan coherentes e efectivamente espero que si esta moción saia aprobada
lle podan pedir ao seu presidente e ao seu partido político que sexan demócratas, que acaten a democracia representativa do Pleno do Concello de Pontevedra, o sentir maioritario da cidadanía que representamos os grupos políticos que aquí nos sentamos, e que, por tanto, cumplan co que este Pleno lle exixe e lle pide ao Goberno galego. Efectivamente, a estrada PO 224, que é a estrada autonómica que une Bora con Barro, con San Amaro concretamente, é unha estrada que ten incrementado o seu tráfico notablemente nos últimos tempos, froito de dúas circunstancias fundamentais, a súa capacidade para circunvalar polo norte a cidade de Pontevedra e, por tanto, evitar tráficos de pasada pola cidade, conectando a Estrada Nacional 550, a de Ourense, coa 541, a de Santiago, e tamén a súa capacidade para unir polígonos industriais, concretamente o polígono de Barromeis co polígono do Campiño, que ten incrementado notablemente, como digo, ese tráfico de vehículos. Pese a isto, a inversión, o investimento da Xunta de Galicia nesta estrada é prácticamente nulo nos últimos tempos, e nulo vai seguir sendo próximamente, dado que a Conselleira de Infraestructuras outro día veu a Pontevedra para anunciar un plan autonómico de investimento en estradas autonómicas do conxunto de Galicia, e esta, a 224, queda fora desa planificación inicial. Por tanto, si nada o remedia, e se non se escoita este pleno, esa estrada seguirá nas lamentables circunstancias nas que está neste momento e condicións durante moito máis tempo. As deficiencias son múltiples e moi graves. Hai un trazado completamente sinuoso que resposta a un deseño de media montaña actualmente desfasado baixo todo punto de vista. Non hai beirarrúas, non hai sendas peonís, nin siquiera sendas ciclistas, un trazado, como digo, demasiado sinuoso, peraltes e cambios de rasante non acordes co tráfico real que ten a estrada neste momento, e que implican unha inseguridade permanente tanto para vehículos como para peóns e para ciclistas que transitan habitualmente por esta rúa, por esta estrada, que ademais conecta núcleos de poboación dispersos e que, por tanto, os veciños e veciñas non teñen outra alternativa a circular a pé por esta estrada sen ni siquiera arcéns, e que tamén dá acceso a un dos principais centros deportivos que ten a cidade de Pontevedra, que é o complexo David Cal no Pontillón do Castro, onde, por non ter, non hai siquiera pasos de peóns para poder atravesar con seguridade a estrada neste punto entre o aparcadoiro que temos nas inmediacións do centro deportivo e o propio centro. Ademais, como todo o mundo sabe, a estrada presenta un tráfico importante de vehículos pesados vinculados fundamentalmente ao transporte de madeira, de áridos e outro tipo de servicios, que o que fan é todavía acelerar máis aínda o desgaste do pavimento, que presenta innumerables fochancas por todo o seu trazado. Por iso, nesta moción o que lle pedimos é a Xunta de Galicia 4 cousas fundamentais. En primeiro lugar, que elabore un proxecto de reforma integral da PO 224, no que se contemple unha mellora da plataforma e unha rectificación de curvas como mínimo, especialmente daquelas que presentan baixa visibilidade. En segundo lugar, que se execute tamén un plan de humanización que contemple sendas peonís ciclistas, unindo os núcleos de poboación e os equipamentos públicos que temos na zona e permitindo, por tanto, un tránsito a pé ou en bicicleta en condicións de seguridade. Terceiro, que se mellore a sinalización e a iluminación, especialmente no entorno do Pontillón do Castro, para mellorar esa seguridade. E, por último, que de común acordo coa veciñanza se negocie e se elabore tamén unha ampliación da sección desta estrada para mellorar esa función que ten de conexión entre a Estrada Nacional 550 e a 541 e que, por tanto, sexa unha estrada que, máis que a un tráfico local, responda ao que de verdade hoxe esa estrada, que é tamén unha estrada de conexión entre dúas vías nacionais e que é a vocación realmente dunha estrada autonómica cunha tipoloxía que se corresponde máis cunha estrada xa nin siquiera provincial, cunha estrada local, que cunha estrada de ámbito e de interese autonómico. Por iso, dada o sentido común e dadas as peticións e reivindicacións que desde hai moitísimos anos veñen planteando e demandando os veciños e veciñas de Bora, de Santo André de Xeve, de Santa María de Xeve, de Verducido, esperemos o voto favorable de todos os grupos desta corporación e, por tanto, a súa aprobación por unanimidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente Rivera. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Estamos falando dunha estrada que, en principio, facía
digamos, era a rede do Estado, pero que despois pasou a ser da Xunta, non? E que progresivamente se foi mellorando. Primeiro Pino Bora, despois a de Bora Carballedo, etc. E esta, digamos, foi quedando sin esa mellora, sin esa actualización aos cánones que se lle exixen en estes momentos a unha estrada para cumprir a súa función. Despois chegou o famoso, a malfadada circunvalación, por certo, que xa se plantexara hai moitísimos anos que igual tiña que ir por aí, pero, bueno, con outras características e, ao final, pois, quedou en nada. Entre se iba a afectarlle, non iba a afectarlle, deixar de afectar, pois, esta estrada, pois, quedou, digamos, un pouco no esquecemento, non? Ben, agora que parece evidente, se non era xa antes, pero, bueno, que a circunvalación, ese acceso incluso a Confurco, onde sexa, pois non se vai facer, ou se vai facer vai ser, xa van moitos anos, desde que se falou a primeira vez, pois deben ir 40, pois outros 40, non? Pois hai que botar man desta estrada, non? Xa neste pleno aquí o falamos, non? Da vez pasada, cando se discuteu o asunto, e, bueno, pois creo que todo o que se traia para falar dela, pois, está ben. En canto á moción en sí, pois, eu creo que vale a pena facer unha reflexión do que é unha moción, non? Se un grupo que presenta unha moción non ten os informes técnicos, non ten as posibilidades, non ten para presentar algo. Simplemente é unha manifestación de vontade política, non? O sea, de feito, hai veces que se aproban aquí no pleno algunhas mocións que a propia Secretaría di que son inviables. Xo dixo antes Eva. No caso desta, quer dicir, como é unha manifestación de vontade política, non temos ningún problema en votar a favor, pero, claro, se pon a mirar, por exemplo, o punto 1 e o 4, o punto 1 di ensanche de plataforma e puntos críticos e rectificación de curvas. E no punto 4 pon unha ampliación da estación de estrada e mellorar a conexión, eliminando curvas e outros elementos perigosos. Non é ningunha crítica e ningún defecto, senón que simplemente os grupos plantexamos unha vontade política que despois hai que darlle transcripción técnica. Quero dicir que está comunicado a AXE, está comunicada a Consellería, verdad, a esa vontade. Está habendo nestes momentos algúns contactos entre os servicios técnicos da Consellería e os do Concello, e agardo que vaya tramitándose, que vaya, digamos, executándose canto antes posible e que chegue a bo porto, porque realmente necesítase, Pontevedra necesito, e incluso non estaría mal que despois seguira a conexión, ou mellorar a conexión co polígono de Barro, pero, bueno, iso xa está dentro do Concello de Barro, polo tanto, aí nós non temos competencia. En resumo, é unha necesidade? Sí. Hai que ir avanzando en arranxala? Sí. Polo tanto, a moción vai en dirección? Sí. Polo tanto, votamos a favor. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez, Artime ten a palabra. Bueno, buenos días a todos y muchas gracias. Hombre, hoy la moción no se la pide a la Diputación, hoy se la pide a la Xunta de Galicia. Vamos mejorando, yo creo. Desde luego, aquí la teoría del señor Mosquera de que debemos traer temas, pero bueno, al menos el tema es local y le vamos a aceptar pulpo como animal de compañía. Mire, yo creo que el sentido de la moción es positivo. Creo que aquí lo que se solicita es la mejora de una carretera que atraviesa nuestra ciudad, que, bueno, pues que sí que pertenece a la Xunta de Galicia. Y quiero decir una cosa, en estos momentos la Xunta de Galicia está con una actividad en nuestra ciudad sin precedentes. La más alta, la inversión más alta en la historia de la Xunta de Galicia en Pontevedra se está realizando en estos momentos. Y sin hablar de otros temas, en el ámbito simplemente de carreteras de la Xunta de Galicia o incluso vías y mejoras de las vías, pues podemos hablar de la carretera Vieja Marín, que se está haciendo una actuación importantísima, podemos hablar de lo que se está haciendo en Campañó, podemos estar hablando de lo que se hace en SEE. Por lo tanto, en este momento hay una enorme actividad y hay una enorme inversión de la Xunta de Galicia
y específicamente el área de infraestructuras, y solo me estoy refiriendo a las vías públicas. Por lo tanto, creo que va a encontrar toda la colaboración en esta moción y toda la colaboración de la Xunta de Galicia, como está sucediendo siempre. Pero claro, que venga el Partido Socialista aquí a hablar del mal estado de una carretera es algo que clama al cielo. Yo solo invito a alguno de los presentes o a alguna de las personas que nos puede estar viendo que coja el coche y que intente ir a Madrid. Y digo intente porque las carreteras del Estado son una auténtica desgracia. Es increíble ir a Madrid y encontrarse con una carretera en pésimo estado. Y si hablamos de infraestructuras, también podemos hablar, quizás, de los trenes. Por lo tanto, venir aquí a intentar afearle a la Xunta de Galicia, que tiene la gran mayoría de las carreteras en muy buen estado, y decir que hay una que no está en su estado óptimo, sin hacer referencia a cómo están las carreteras del Estado, que están de absoluta vergüenza. Da igual, desde Galicia a Madrid, da igual por qué carretera quieras ir, son una absoluta vergüenza. Ya vayas por Coruña, ya vayas por Vigo, es una absoluta vergüenza. Es una absoluta vergüenza cómo están los trenes. De todas formas, como entendemos que la moción es positiva para la ciudad y entendemos que es algo, una voluntad política que nosotros compartimos, vamos a votar a favor la moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, tiene la palabra. Pois, bueno, gracias aos dous grupos políticos, o meu evidentemente se vai votar a favor, polo voto a favor desta iniciativa. Só dúas cuestións, señor Mosquera, perdíme na argumentación, non sei moi ben o que me pretendía decir, pero sí, os políticos facemos política. E os grupos políticos que estamos sentados nesta corporación facemos política, que é expresar unha vontade, e neste caso a vontade é que se amañe e se mellore a PO 224 para adaptar a realidade de tráfico que ten neste momento, e iso é o que temos que facer os grupos políticos. E logo xa os técnicos terán que facer o seu traballo de técnicos, que é facer proxectos que se adapten a esa vontade que os políticos aprobamos ou decidimos neste caso no pleno da Corporación Municipal, evidentemente respetando a legalidade e os criterios técnicos que en cada caso haxa que aplicar. E, señor Domínguez, simplemente dime que vamos mellorando. Home, eu, entre a confianza que me merece o señor Rueda xestionando e vostede, se teño que elexir quedome coa de Rueda, evidentemente. A cidadanía tamén, que a un lle dá maioría absoluta e a outro non lle deixa ser alcalde. Pero, en todo caso, non se trata de mellorar ou de a confianza que eu poda ter nun e noutro. Trátase de pedirlle simplemente á Xunta algo que é xusto, e o único que espero é que, efectivamente, este voto que vostedes expresen aquí se manteña tamén en Santiago, se manteña na Xunta de Galicia e lle escoiten por unha vez tamén no goberno galego a hora de facer en Pontevedra algo que vostedes aquí apoian, que non pase como no caso do Estadio Municipal de Pasarón, que votan a favor de que a Xunta de Galicia incluso nos obligan a modificar a moción, a aceptar unha emenda súa para que o Concello asuma unha parte dese investimento. Nos aceptamos, reformamos a moción en aras do bo entendemento para que Xunta e Diputación poñan cartos na mellora do terreo de xogo do Estadio Municipal de Pasarón, e logo chegamos ao Parlamento de Galicia e o Partido Popular vota en contra no Parlamento de Galicia desta iniciativa. Esperemos que non sexa o caso desta estrada e que efectivamente os escoiten, teñan tamén en conta as súas peticións, a petición unánime do Pleno de Pontevedra, e, por tanto, se mellore esta estrada. E, por suposto, tamén todas as estradas nacionais que haxa que mellorar. O Goberno de España ten aprobado a día de hoxe un plan de investimento de 1.600 millóns de euros para a modernización das estradas nacionais, logo de que o último goberno do Partido Popular deixase prácticamente a cero a partida destinada á conservación de estradas nacionais, e, efectivamente, daqueles polvos estes lodos, pero espero que iso tamén se corrixa o máis axiña posible, como se está facendo nas estradas nacionais da provincia de Pontevedra, particularmente nunha fundamental que atravesa o noso concello, que é a Estrada Nacional 550, que hai menos dunha semana o subdelegado do Goberno anunciou en rolda de prensa un investimento importante precisamente para mellorar o asfaltado, para mellorar os problemas que ten neste momento de conservación esa estrada en diversos puntos da cidade de Pontevedra. Sigan o exemplo, simplemente, e aplíqueno tamén na estrada PO 224, que é titularidade da Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias,
Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Nos alegrámonos moito de que haxa unanimidade. A pena que non houbera unanimidade no seu momento, incluso non haxa hoxe, nunha proposta de diseño das infraestructuras de Pontevedra. Vale, explícome. Aquí houve unha proposta que foi a M4, 2005 e demais, que ninguén supuxo teóricamente, pero que na práctica foi degradándose, e as consecuencias estámolas pagando agora. Foi unha pena, porque se aquí chega a haber unanimidade que hai por esta moción, pois resulta que non nos toparíamos con asuntos como que a señora Ana Pastor, como ministra de Fomento, defende unha circunvalación e o señor Domínguez aquí está en contra, e, ao final, toda a corporación está en contra, non? Ou que a variante de Alba resulta que hai unha oposición por parte do señor Domínguez e agora, nun dato que lle honra, porque rectificar parece que que se está dando conta que meteu a pata moitísimas veces, pois agora está a favor cando se opuxo frontalmente, creo que é absolutamente necesario. Foi unha verdadeira pena, desde logo, se isto abre o camiño, dando acordo sobre a circunvalación como este, abre o camiño para que poidamos diseñar entre todos, todas, entre todos os grupos e todas as forzas sociais, completar o diseño da rede viaria de Pontevedra e defendamos todos a mesma proposta, pois outro galo nos cantaría, e aínda que se perderon moitas oportunidades, pois agardo que se faga. Porque este grupo municipal, este goberno, tivo que sacar adiante, por exemplo, a Ponte das Corrientes ca oposición frontal do PP. Tuvo que sacar adiante a Ponte de Monteporreiro ca oposición do PP, aunque despois foi inauguralo con boato. Imagínense que hoxe Pontevedra non tuvera a Ponte de Monteporreiro, con Lérez, ou non tuvera a Ponte das Corrientes. Cousas destas que o PP andivo a xogar con elas, anduvo a xogar, sobre todo o PP, aunque non só, e, ao final, pois, topámonos con isto que quedamos con a rede viaria de Pontevedra, pois, con certas eivas, con certas que hoxe podían estar resoltas. Bueno, nunca é tarde, se a dita é boa, como di o refrán, e a ver se logramos ter ou retomar para completar a rede viaria, non ter puntos de estrangule, puntos con problemas como pode ser esa conexión desde a Estrada de Ourense hasta 550 pola parte noreste do Concello, que creo que será bo que o retomemos. Podía falar moito, por exemplo, citou o señor Domínguez a Estrada Marín. A Estrada Marín, dábamoslle pedindo á Xunta que a millore tropecientos anos. E co PP local opoñéndose, verdad? Sí, non está vostede, pero sí, claro. Pero o PP ten unha trayectoria, claro. Non inventou usted o PP. Claro. Entonces, quero dicir, es que yo non fui, bueno, claro, pero tengo unha herdanza, non? Como tamén dixo, yo non fui a variante de Alba, estuvo en contra, non foi usted, que estuvo en contra, estuvo lechuzando para que non se fixera, non? Agora tampouco, esqueceuse. Bueno, esqueceuse. E resulta que a Estrada de Marín, non, que faga o Concello, pasarlle o Concello. Bueno, ao final, caeron da burra e están a facendo, cousa que nos alegramos, vamos, non hai ningún problema, como sabe, nós non andamos enredando, chegamos a acordo con quen sexa para sacalo adiante, quen goberne na Diputación, no Estado ou na Xunta. Chegamos a acordo porque sabemos perfectamente que estes rifirrafes de curto alcance o que fan é paralizar todo e deixar a Pontevedra sin as infraestructuras que necesita e, polo tanto, perxudicada. Pensamos un pouquinho máis a longo prazo. Muchas gracias, señor Mosquera. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Sí, yo no iba a contestar, pero, señor Mosquera, me pierdo con lo que usted dice. Llevo tiempo observando, y mire que ya, no llevo tantos años como usted, pero ya va para 11, y habla del pasado, se lía, empieza a hablar de una carretera, empiezo a estar preocupado.
Usted lo que debería es, si tenemos un tema, hablar del tema, porque hablar del pasado, de lo que pasó y no sé qué, yo creo que un día sí, otro día también, pero es que solo habla del pasado, empieza a pensar en el futuro. Yo entiendo que políticamente les queda poco futuro, pero empiece usted, por favor, a hablar del futuro o de las mociones, porque hablar del pasado empieza a ser una constante y yo creo que, y lo llevo observando y admirando sus intervenciones mucho tiempo, pero últimamente estoy empezando a dejar de entenderlo, lo que es preocupante, bastante preocupante, porque estamos hablando de una cosa, empieza a hablar de la Estrada, sigue hablando de la carretera de Marín, lo mezcla con la variante de Albre y acaba hablando con las carreteras nacionales. Señor Mosquera, empiezo a estar preocupado. Muchas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra. Nada, para o debate iba ben, pero intervención un pouco fea, señor Domínguez. E me vou quedar aí. En todo caso, agradecer o voto unánime dos tres grupos políticos e iso, que espero que sexamos quen, polo menos, de entendernos neste punto e poder sacar adiante esta proposta, que seguro que será unha boa nova para todos os veciños e veciñas das parroquias afectadas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas a todos. Sométese o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 7. Aquí hai que aprobar a urxencia, señores portavoces, o señor secretario. Aquí me pon ratificación de asuntos. Sí, pero que se incorporou despois vale, pero está da convocatoria. Bien. Entón, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dun plan de mantemento, humanización e accesibilidade dos cementerios municipais. Estamos no 7. No 7, sí. Bueno, apróbase por urxencia e non hai ningún acordo de comisión, polo tanto, ten a palabra a señora Otero Rodríguez. Gracias, señor alcalde, e bos días a todas e a todos. Hoxe, do Partido Popular de Pontevedra, traemos a este pleno unha cuestión que vai moito máis aló do mantemento dun espazo público. Falamos de dignidade, de memoria e de respeto. Falamos dos nosos cemiterios municipais, lugares onde descansan os nosos seres queridos. Debería ser un espazo coidado e respetado polo goberno do BNG, pero a realidade é ben distinta. Cando imos aos cemiterios, o que se atopan os pontevedreses é abandono. E isto non é algo puntual, é unha situación que se repite ano tras ano. É o resultado dunha falta total de planificación e dun modelo de xestión basado na inacción. Non existe un plan de investimento nin un mantemento continuo ao longo do ano. Todo se limita a actuacións puntuais ao redor do 1 de novembro. Limpezas rápidas, presas, fotos e titulares. Durante uns días os cemiterios parecen existir. O resto do ano desaparecen das prioridades deste goberno e voulles dar algúns exemplos. No cemiterio de Ponte Sampaio viviuse unha situación absolutamente inadmisible. O cemiterio estivo 2 meses sen luz e tamén leva anos con problemas no abastecemento da auga. As villas, ao non ter o mantemento necesario, perdían ata tal punto que inundaban parte das escaleiras, polo que se cortou a auga e os veciños tiñan que levar as augas das súas casas. Isto non é digno nin aceptable dun goberno nin un concello como o de Pontevedra. De todas formas, isto sucedeu por 2 motivos. O primeiro motivo podería ser que este goberno descoñece os problemas que teñen os cemiterios e por iso actuou despois de presentarnos esta moción, ou por outra banda que o BNG era coñecedor desta situación e non fixo nada. Ambos motivos inaceptables e graves por parte do BNG. Ademais, o interior da capela de Ponte Sampaio presenta problemas de humidades derivados da falta de mantemento do muro posterior. Problemas que levan máis de 3 anos presentes. Unha vez máis, o abandono tradúcese en deterioro progresivo. En San Amaro, os camiños presentan rupturas con asfalto claramente deteriorado, en Campañó as beirarrúas precisan mantemento urxente, e en xeral hai verdín acumulados nos camiños, muros, construcións e beirarrúas, xerando riscos para a seguridade das persoas. O mobiliario é claramente insuficiente, faltan bancos, faltan espazos onde a xente poida sentarse con tranquilidade, algo tan básico como iso nin sequera está garantido.
A vegetación tamén evidencia a falta de mantemento, árbores sen podar que poden supoñer un risco, como os cipreses en Ponte Sampaio, ou as eves completamente abandonadas en San Amaro. E tampouco se garanten os servicios básicos, deficiencias nas villas, como xa dixen en Ponte Sampaio, falta de puntos adecuados para a retirada de restos de flores, carencias que afectan directamente ás familias que utilizan estes espazos. Compre lembrar tamén que os cemiterios de Pontevedra e moi especialmente o de San Amaro constitúen un espazo de enorme valor histórico, artístico e patrimonial. Este cemiterio inaugurouse en 1879 e está proxectado por Alejandro Sesmero. É unha auténtica xoia arquitectónica que alberga os restos de numerosas figuras destacadas da vida social, humanitaria, literaria e artística da cidade e abandonada unha vez máis por este goberno do BNG. Mentras noutras cidades os cemiterios se converten en auténticos museos ao aire libre, en Pontevedra isto non se dá. E todo isto hai que sumar outro problema fundamental, a accesibilidade, que parece que o PSOE a Iván Puentes lle resulta moi gracioso. A día de hoxe, aínda hai cementerios municipais que non son plenamente accesibles. Hai persoas que non poden chegar ás tumbas dos seus familiares por barreiras arquitectónicas, e isto vulnera un principio básico de igualdade e demostra unha vez máis a falta de sensibilidade deste goberno. Non, é que o dixechen na outra moción mentras Pepa a defendía. Escoitase todo o que aquí se di. En definitiva, estamos ante a falta de mantemento xeralizada, ante un abandono sostido no tempo e ante unha ausencia total de planificación. E, mentres tanto, o BNG e o PSOE seguen mirando para outro lado. Esta é a realidade que vivimos. Por iso, dende o Partido Popular de Pontevedra, traemos esta moción onde pedimos algo tan básico como necesario. Un plan de mantemento durante todo o ano, investimentos reais, planificación e seguimento. Pedimos tamén garantir servicios básicos, mellorar a accesibilidade, coidar a vegetación e dignificar estes espazos. E pedimos, por último, poñer en valor o noso patrimonio, especialmente en lugar como o cemiterio de San Amaro, que forma parte da historia de Pontevedra. Moitas grazas. Señor Rey Pazos, ten a palabra. Siempre con la oreja mal puesta. Gracias, señor alcalde. Señor Otero, vamos a anunciarlle que vamos a votar a favor desta moción, porque pon en riba da mesa pois, o estado de conservación dos cementerios municipais. Non? Compartimos plenamente que os cementerios son espacios de memoria, de respeto e de valor patrimonial que merece unha atención continuada por parte desta administración e de mantemento, non? Pero quero recalcarlle que os operarios municipais xa realizan labores de mantemento durante todo o ano, sobre todo especialmente en dúas épocas do ano, que de maio a xunio, de setembro a novembro. Logo, moitas das carencias que vostede comenta, pois máis ben son temas de mellora e non tanto de mantemento, non? Comentaba vostede o tema de Ponte Sampaio, do problema de grifos, de auga. Vostede dali sabe que non é que sea mantemento de grifos, senón que a veces directamente desaparecen os grifos, é un acto de vandalismo e incluso chegaron a romper as tubaxes da propia abastecemento de auga, da auga, non? Entón, tamén creo que se pode aproveitar esta moción, xa comento non tanto por respeto un pouco tamén aos operarios municipais de mantenimento, senón de mellora deses cementerios. Comentáballe o tema de Ponte Sampaio, pois creemos que unha das melloras que se pode facer é colocar cámaras de vixiancia para evitar precisamente estos actos de vandalismo que se dan, por suerte, de maneira moi puntual, pero que poderían axudar a mantención e conservación destes lugares. E logo, creemos que se pode mellorar. Vostede comenta o tema de accesibilidade. Para realizar esas melloras de accesibilidade, por poñer en San Mauro, sei que houve algún proxecto de poñer algún elevador, algunha escaleira para poder solventar o desnivel das escaleiras, pero iso requere de un traballo técnico e, sobre todo, da aprobación de patrimonio. Recordo que iso está aprobado, protegido por patrimonio, e non todo o que mellor nos queremos facer se pode realizar, porque aí entra o
o Servicio de Patrimonio que nos di o que podemos facer e non podemos facer, non? Pero, ademais, creemos que tamén unha das líneas que se pode facer é de mellorar, como comentaba, o tema dos cementerios, e, bueno, para iso hai que ter as experiencias de outras cidades que se están facendo, non? Como o tema de digitalizar para poder mellorar estes cementerios, non? Experiencias de outras administracións pois demostran que a modernización deste servicio é posible e que, aparte, que é moi beneficiosa en termos de eficacia, de transparencia, sobre todo de atención á ciudadanía, non? Son sistemas de inventario e registro digital, de mapas interactivos con xeolocalización, automatización da xestión administrativa, acceso público aos servicios á ciudadanía, buscadores en línea de persoas falecidas, consulta de localización de sepulturas. Aquí temos o caso que pode ser de Castelao, de Bóveda, que bueno, moita xente pois non sabe chegar a elas, non? E isto podría axudarnos, non? En definitiva, o que creemos que se pode mellorar, se pode adaptar aos tempos actuais estes cementerios, e creo que esa é a liña máis que a problemas de conservación. Creemos que a liña é a mellora de servizos que se poden dar nos cementerios. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora Burías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todas. Eu agradezo inmenso a presentación desta moción. Xa lle adianto que lle imos a votar que sí. E yo agradezo porque vostede, na proposta de acordo desta moción, única moción, propón 4 plans de acción. 4, non un, non dous, 4 plans de acción. E iso vostede comprenderá que para unha politóloga é música celestial poder facer este tipo de planificación. E tantos puntos de acordo que teño con vostede que eu lle propoño revisar a súa proposta de acordo punto por punto. Vostede fala no punto 1 dun plan integral de mantemento con carácter urxente. Mire, dende o 2023 nos estamos executando este plan. Ahora ben, nos chamámoslle operativos e desenvolvémolos por fases, en maio e en setembro, outubro, con 2 tipos de tarefas, as ordinarias, xardinería, limpeza, chorreos e as extraordinarias. Por poñerlle un exemplo, por exemplo, o pintado da porta de acceso ao de Campañó. E pide vostede iluminación, e eu aquí, claro, teñome que deter un segundiño de nada, porque curiosamente este ano acabamos de renovar a iluminación na parte nova de San Amaro e sustituir e cambiar por LED en Campañó. E fala vostede da pavimentación, e é obvio que a pavimentación da vía de acceso lateral do Camposanto de San Amaro tamén foi realizada. No punto 2, vostede fala de Ponte Sampaio e vostede sabe que isto xa está resolto. E sabía eu que iba a caer na tentación de dicir que é pola súa moción. Pero fíxese, non é un problema de mantemento de villas, é un problema de que alguén as colle prestadas. Ata en 5 ocasións cambiamos a villa. E traiolle datas, si quere, non? O 1 do 10 do 25 ou o 18 do 12 do 25. Este é o problema, que tamén agardamos que se resolva. Para isto non temos un plan, pero si quere tamén lle facemos un plan de renovación de villas. Plan de accesibilidade, pois tamén é certo, e neso estamos traballando, por exemplo, en Ponte Sampaio. Estamos picando un chanzo para intentar poñer unha rampla que millore a accesibilidade á zona bella. Pero vostede sabe que isto ten moita complexidade, e non por unha cuestión de vontade municipal, sino porque son espacios protegidos. E claro, vostede no punto 4 fala dun plan de humanización e posta en valor de San Amaro, e aquí sí que temos que parar. Eu creo que aquí merece a pena un intre non de reflexión, porque fala vostede de varias actividades divulgativas. Home, no ano 25 fixemos algunha, eu traiolle unha foto. Varias, houbo varias, pero é que prométolle que non foi adrede, pero é que vostedes, fai uns minutos, acaban de votar en contra de pagar unha actividade, verdad, a factura dunha actividade, de que? De divulgación de San Amaro. Non sei se ese era o plan ou se era un bo plan, pero fala máis alá de falar e de instalar sinaléctica. E, home, eu supoño, non sei se tería vostede un momento para pasar por San Amaro para a redacción da moción, en todo caso, eu lle traio aquí os soportes de sinaléctica.
están sin vinilar, pero están. Ve, Pepa, como cumplimos os acordos? Aquí, mire, fíxese. E digo eu, non tería nin por que pasar. Imagínese que vostede estaba ocupada facendo outras cousas e non quixo pasar por San Amaro. Pero sabe onde estaba o proxecto de sinalización? Na anterior modificación de crédito que veu aquí. E sabe que votou vostede? Que votou? Que non, en contra. Entonces pedimos, pero cando ven aquí, xa yo dicía a miña compañeira Vilaverde, levantamos a man e dicimos que non, que non. O sea, que non sabemos se o queren ou non. Mire, señora Otero Rodríguez, eu agardo na réplica a seguir contestándolle un pouquiño de cousas máis concretas, pero agradezolle, insisto, a esta moción porque permite visibilizar o tremendo traballo que fai o Servicio de Cemiterios, área que, por certo, non paro de presumir, porque hai un equipo humano increíble. E que nos quedan retos, sí, claro, moitos. Por exemplo, a canalización das pluviais en San Amaro, que son cuestións un poquinho máis de estructura e cuestións que estamos mirando precisamente para introducir ese cableado do que falaba o señor Rei, porque se non hai cables, el tema de la digitalización tamén é un poquinho máis complexo. Ou, polo menos, o tema, tamén a conexión ao abastecemento con Lourizán. É dicir, cuestións de calado que vostede na súa mención non sei por que non menciona. Mire, con toda humildad, permítame un consello. Con toda, e de verdade yo digo con toda humildade. Eu tamén fun concelleira da oposición. Tamén fun. E tuven os meus acertos e os meus erros. Pero, sin dúbida, creo que cando unha concelleira da oposición presenta mocións e propostas exaxeradas, hiperbólicas, creendo ou querendo facer creer que a culpa de todos os males o ten este goberno municipal sectario, totalitario, absolutista e moito máis, con moitos máis adxetivos grandilocuentes, comete un erro. Se faláramos de cuestións concretas, creo que sería máis útil. Non por facérnolo máis fácil a nós, senón por pedir cousas que son máis útiles para os veciños e as veciñas de Pontevedra. Mire, nós somos, e eu particularmente moi propensa a esa cita, e xa acabo, e hai unha cita que normalmente utilizo o señor Mosquera, que di que cando vostede non quere que as cousas saian ben ou que ten que crear un responsable político é unha comisión. Pois eu lle digo ao PP que cando non sabe que facer nunha moción, o que pide é un plan. E vostede pediu a T4. Aínda así, no fundamental, estamos de acordo, hai marxe de mellora e para iso está o goberno do BNG, para gobernar, para xestionar e para mellorar a vida das persoas. Moitas grazas, señora Gulías. Señora Otero Rodríguez, ten a palabra. Agradecemos o voto favorable tanto do PSOE como do BNG, pero, señora Gulías, é normal que nun cemiterio non haxa luz durante 2 meses? Iso é normal? Iso hai un plan de mantemento serio de cemiterios? Porque era coñecedora deste feito, ou igual que era coñecedora que no cementerio de Ponte Sampaio tampouco había auga. Sí, todos sabemos que, por desgraza, roban as villas, pero hai que repoñelas. Nas veces que sexan necesario ou tomar medidas. E non o fixeron. Estivemos, case 3 semanas sen auga porque unha das villas estaba tapada, a outra non tiña auga, pero si villa. Co cal, habendo 3 villas, que 2 non funcionen e unha tapada, considero que non só se pode decir que a culpa a ten as persoas que van a robar as villas de auga. Queda moito por facer en accesibilidade, sobre todo cando temos persoas que non poden acudir xunto aos seus familiares. Co cal, sigo pedindo respeto por esas persoas que necesitan estar cerca dos familiares que xa non están. É importante recordar que o Bloque Nacionalista Galego si se acorda dos cemiterios, pero só o 1 de novembro. E só fai falta recordar os cemiterios. A accesibilidade segue igual, non se cambia. Vostede citou unha rampla que en teoría se está a construir en Ponte Sampaio, pero que leva así dende hai 1 ano. Cunha valla, sí. E aseguro que sí. Pois vaya e míreo, porque si está, e teño as fotos, ali está. Hai 2 conos postos nunha rampla e unidos esos conos. E levan así 1 ano. Dende, diría, o 1 de novembro do 24.
Pero, bueno, seguimos igual. O que quero con esta moción é pedir que se cumpra con esas persoas que xa non están aquí, respeto, dignidade. E volvo a decir que os servizos sí están traballando, obviamente que están traballando e acuden, pero que un cemiterio este sen luz 2 meses e que non haxa auga non é culpa dos servizos, é culpa do goberno. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Otero. Señora Gulías, ten a palabra. Pois, de novo, grazas, señora Otero Rodríguez, porque vamos entrar en detalles. Non estivo sen luz durante 2 meses. Eu non sei se, de verdade, se a exaxeración a vostede lle resulta cómoda na argumentación política. A min resultaríame moi difícil moverme nela. Houbo cortes puntuais, efectivamente, por mor das tormentas. Sabe onde están os cadros de luz do cemiterio de Ponte Sampaio? Donde? No exterior, verdad? Sabe vostede que hai un plan de mantemento do Concello para revisar os cadros de luz do exterior? Sabe cando foi a última vez que se revisou ese cadro de luz? Cando? 8 de abril. 8 de abril. Por lo tanto, existe un mantemento da luz e se intenta prever os cortes da luz. Eso, non me diga que vostede tamén se cree esa fake news do PP que Lores apagando a luz selectivamente por rúas, que tamén o chegaron a dicir, que eu sempre lle pedín o mando para poder divertirnos todas. Ben, fala vostede do tema da auga. Vostede, na súa exposición de motivos, dixo e afirmou que era por un problema de mantemento, non por un problema de que as villas desapareceran. E si, fixemos e repuxemos as villas, as veces que foron necesarias. Fíxese que da última vez colocamos unha villa pechada para que non se poidera roubar e cortaron o cano, a tubaxe. Isto sucedeu en Semana Santa, sabe o vostede, verdade? No que había vacacións. E a volta de Semana Santa fixemos as obras necesarias para repolo. Por lo tanto, está solucionado. Eu non teño máis que dicirlle que, e lle daba este consello dicindo que a exaxeración, a grandilocuencia non é bo camiño para ninguén. Pero vostede insista, sabe que? Canto máis exaxera, eu creo que a nós, mellor nos vai. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Gulías. Señora Otero, para rematar a discusión. Sí, gracias, señor alcalde. Para rematar, sigo dicendo unha vez máis grazas ao voto favorable. Señora Gulías, eu estive no cemiterio de Ponte Sampaio durante esos 2 meses que non había luz e foi antes desa data que vostede deu. Só é necesario que visitedes Ponte Sampaio, que faledes cos veciños e veciñas e verán como non exaxero, como é unha verdade absoluta. Así que volvo a decir que esperamos dentro do Partido Popular que todas estas accións de mantemento, accesibilidade e posta en valor do noso patrimonio se fagan da forma máis inmediata posible. Sobre todo, que non nos esquezamos destos espazos e que os recordemos os 365 días do ano. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Otero. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. Ningún. Abstención ninguna. Votos a favor 25. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 8, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á creación de salas de estudo e espacios polivalentes para a cidadanía. Señor secretario, ten un ditamen da comisión. Ditamiноuse na Comisión de Benestar Social do 9 deste mes, cos votos a favor do Grupo do PSDG-PSOE e as abstencións do resto. Moitas grazas, señor secretario. Señora Hermo Sánchez, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Esta é unha proposta que facemos non só polas datas nas que xa vamos a empezar a ter exames e as salas de estudo vanse encher con multitud de estudantes, non somente
da ensinanza secundaria, a universitaria e tamén para oposicións, para os opositores, senón que tamén traemos uns espazos polivalentes, algo máis amplo, pero como solución máis pequena, relativizando o problema. Desde o noso grupo sempre tentamos facer propostas levadeiras que se podan levar a cabo, non grandilocuentes. Lémbrome, por exemplo, desa fábula do camión atascado debaixo da ponte que non pode pasar, veñen os enxeñeiros, veñen os bombeiros, veñen toda unha serie de profesionais a tentar que pase ese camión por debaixo da ponte, e unha rapaza que di: e se desinchamos as rodas? Pode ser unha boa medida, facer as cousas máis sinxelas, desinchar a rueda. Para o cal traemos 3 factores. Temos analizado 3 factores. En primeiro lugar, o primeiro factor foi a grande demanda de postos de estudo nas bibliotecas existentes. Ten razón, señor Domínguez, sei o que está pensando. Trouxen eu unha proposta de creación de biblioteca municipal, efectivamente. Dentro da biblioteca pode haber salas de estudio, pero esta é únicamente o que máis se utiliza, o que máis se emplea nestas ocasións, as salas de estudio. Estas polivalentes salas de estudio que se utilizan, por exemplo, tanto a municipal, non é municipal, a sala de estudo que temos na biblioteca pública, como as 2 bibliotecas da universidade, moitas veces xeran problemas de convivencia pola pluralidade de persoas que a queren empregar e tamén accesible, ou que sexan accesibles ao público en xeral. Nas facultades moitas veces tamén xeran problemas de convivencia que nos constan porque temos escoitado o colectivo estudiantil. Outro dos factores tamén é a cada vez maior necesidade de espazos socioculturais. Na nosa cidade temos a sorte de que hai moitas propostas culturais, que hai moita demanda para a presentación de libros, para a realización de exposicións, para moitísimas actividades teatrais, musicais, e temos moi poucos locais. Entre eles tiñamos o Teatro Principal, co peche do Teatro Principal, pois quedamos tamén bastante en precario. E, finalmente, o último factor pode ser pensar nos espazos que levan moitísimos anos baleiros, particulares ou ben de tipo como espazos que ten administración. Este propio Teatro Principal, que agora vanse facer obras, remodelacións, que poden tamén ter en conta esta posibilidade de establecer espazos de uso sociocultural ou tamén como salas de estudo, pero tamén os particulares. Hai moitísimos locais que levan pechados moitísimos anos e que poderíanse arrendar ou ben tamén pensar en facer unha proposta de adquisición de cara á creación deste tipo de espazos. Por todo o sinalado, e tendo en conta estes 3 factores, a proposta do Grupo Municipal do PSD-PSOE é instar ao Goberno Municipal a estudar estes posibles inmóveis para albergar esta actividade e facer unha catalogación destes, establecendo criterios de valoración cara a súa adquisición ou aluguer, ou ben destes espazos de nova remodelación, si se podería ter en conta este tipo de usos tamén. En segundo lugar, a segunda parte da proposición é traballar nas características destos lugares para as futuras adquisicións e establecer tipoloxías de cara a estas salas polivalentes ou, sobre todo, as salas de estudo que
temos moitos exemplos, boísimos exemplos, de como poden funcionar cun mínimo de persoal, establecendo todo un sistema de reserva online donde se facilite o acceso durante todo o día, durante medio día, a estes estudantes, a estes usuarios, e tamén cun sistema de vixiancia sinxelo pero necesario tamén. A biblioteca tamén se pode incorporar, levaría moitísimo máis esforzo e moitísimas máis medidas a ter en conta, que podemos obviar de momento e podemos ir miguiña a miguiña facendo que esta cidade consiga ir solucionando estes pequenos conflictos que se poden atopar nos espazos plurivalentes que teñen que ter utilizado os nosos estudantes de diferentes niveis e que non sempre se levantan ben. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Hermo. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días outra vez a todas e a todos. Eu quixera comezar a miña intervención agradecéndolle ao Partido Socialista o ton desta moción, porque, sobre todo, detectado o que entenden eles que pode ser un problema, pois non propoñen unha solución de parte, sino máis ben un estudo de como poderíamos chegar a solucionar ese suposto problema. E xa lles adianto que coincidimos, ademais, nese elevado grau de excelencia que piden para Pontevedra. Non están pedindo que resolvamos un problema, pídenos que resolvamos un problema xa moi concreto e que casi sería un luxo para esta cidade. Por lo tanto, estamos de acordo en aspirar a termos esa cidade excelente. Si hai algunhas discrepancias que quixera sinalar, pero que non nos van impedir votar a favor, por suposto, porque entendemos que o ton da moción elimina esas discrepancias. En primeiro lugar, creemos que debería haber un estudo, nese estudo debería incluirse o feito de sabermos se esta é ou non unha competencia municipal, posto que así recollida non está, creo, en ningunha legislación. Ao mellor tamén pode ser que esteamos interferindo coas competencias da Universidade, da Xunta de Galiza, que ten as competencias en educación, ou non sei eu, incluso xa pensando nos privados, non? Pero, bueno, entendemos que iso pode incluirse nese estudo do que eles falan. E, en calquera caso, a nos teríanos gustado presentar a proposta de resolución de outra maneira, porque pensamos que o primeiro sería describir que tipos de espazos se necesitan e que condicións deberían contar. Habería, despois, que catalogar os locais, e a partir de aí sería cando se pudese facer outro tipo de estudar outro tipo de asuntos, como as formas de xestión, estas reservas online das que se falan aí, etc. E, por suposto, faría falta un estudo do impacto económico de todo isto nas arcas municipais, non só polo investimento que compre facer, sino incluso tamén polos problemas que implicaría despois a xestión, a limpeza, o mantemento, etc. Aínda así, entendemos que todo isto pode despois, cando se realice ese estudo, incluirse sin ningún problema, que vai recollido dentro dese ton que decía propositivo da moción do Partido Socialista e, polo tanto, manifestamos o noso voto favorable. Bueno, muchas gracias. Nosotros, desde el Partido Popular, hace poco presentamos algo que sí que es absolutamente necesario para la ciudad y que además sí que es una competencia municipal, y es una biblioteca municipal. Y es una lástima que en Pontevedra no exista esa competencia desarrollada y no exista esa biblioteca municipal que vendría a paliar en gran parte las necesidades que ustedes han detectado, necesidades que nosotros hemos anunciado. Y el problema es de fondo. El problema es que Pontevedra necesita una biblioteca municipal, los estudiantes no tienen dónde irse a estudiar y aquí no pasa nada. Lores no quiere una biblioteca municipal, él sabrá por qué, entre otras cosas porque la política cultural del Concello de Pontevedra
es bastante mediocre. El único museo que tienen bajo su responsabilidad está absolutamente cerrado desde hace un año y pico. Y aunque nos digan que sí que está abierto y que a veces hay visitas, todavía estamos esperando saber en el último año cuántas visitas se han realizado al museo municipal que tienen bajo su competencia. Les digo yo, probablemente ninguna, pero no lo dicen, porque está cerrado. Entonces, en un ayuntamiento en que el único museo municipal está cerrado desde hace año y pico y no tenemos todavía el programa de qué va a ser, en un ayuntamiento en el que Pontevedra es de las pocas ciudades de Galicia que no tienen una biblioteca municipal y es una obligación legal, el problema es ese, que se detectan necesidades que vendrían a ser en gran parte solucionadas por la parte de biblioteca municipal. Por eso, desde el Partido Popular, necesitamos y decimos que se hagan las cosas bien. Una gran biblioteca municipal lo haría. La moción tampoco es clara. Tengo que decirle que la exposición de la moción y los puntos parece más que se busque unos locales y que se haga un estudio urbanístico que no que se haga una propuesta. Parece más una moción urbanística que otro estilo. Por lo tanto, y entendiendo que hay un déficit grave que hemos identificado, pero entendiendo que la solución no es esta que ustedes planteen, nosotros vamos a votar en contra, porque lo que necesita Pontevedra es una biblioteca municipal. Pontevedra necesita una buena biblioteca y ustedes no han sido capaces, en compañía del Partido Socialista con el señor Lores en los últimos 27 años, ni siquiera de plantearla. Y durante gran parte de estos 27 años han sido socios de gobierno. Y recientemente han ustedes aprobado unos presupuestos en los que no han llevado este tema, no lo han trasladado, y en la que no han solicitado una biblioteca municipal. Por lo tanto, ustedes son cómplices de que en Pontevedra haya jóvenes que no puedan estudiar, que no tengan un lugar digno para estudiar. Y eso es culpa de la otra bancada, del PSOE y del Bloque Nacionalista y del alcalde Lores. Por lo tanto, con una política cultural mediocre en la que el único museo lo tienen cerrado y en la que no hay lo más básico, que es una biblioteca municipal, nos encontramos con estas carencias que ustedes identifican. No podemos votar a favor, hay que hacer las cosas bien y lo primero que hay que hacer, que es lo que además exige la ley, es una biblioteca municipal. Por lo tanto, no cuenten con nuestro voto. Muchas gracias. Pois é unha verdadeira vagoa, señor Domínguez, pero penso que non entendeu ben a proposta. Penso que non, porque poden estudar nas salas de estudo. Mire como se chaman, salas de estudo. O que é unha biblioteca, que é moito máis amplo, temos unha biblioteca pública de préstamo de libros, de actividades que vai moito máis aló. Parece que non sabemos soñar desde o noso grupo en grande. Sí que sabemos soñar, pero tamén somos realistas. Podolle contar o meu sono. O meu sono é o Centro Azcuna de Bilbao. Ten un atrio deseñado por Philip Stark, unha mediateca de reserva deses postos de estudo con uns horarios totalmente flexibles. É o Centro Azcuna e non é biblioteca, non incorpora biblioteca. Tamén podería decirlle que pode haber un centro de documentación nun museo accesible ao público, onde se pode estudar tamén. Poderíase crear desde o Museo Provincial, xa que teñen 3 millones para rehabilitar ese museo. Sería unha boa inversión por aí. Voume centrar na intervención do señor Gómez Xunqueira, porque me parece que é co que teño que negociar, porque se vostede xa de frente di que non vai a votar esta proposición, pois mire, xa deixolle coa pataleta e voume a falar cos que realmente parece que queren establecer o diálogo. Efectivamente, señor Gómez Xunqueira, isto hai que falalo moito e falalo ben, por suposto, e hai que facer un bo estudo do que suporía ter unha sala a maiores
tanto de exposicións, porque tamén temos demanda desas exposicións, como as salas de estudo, como calqueira outro tipo de local municipal. Claro que toca as arcas, e para iso estamos falando e negociando con vostedes desde o primeiro momento deste mandato. Pero pode ser ilusionante traballar neste senso e pode traer. Non é que non sexa competencia municipal, que a parte que lle formulo sí que é competencia municipal precisamente para descargar un pouco o que é competencia da universidade, que, por certo, hai eleccións a reitor agora mesmo e tamén pode ser unha boa ocasión para establecer conexións e mirar como se pode colaborar e traer beneficio para a cidade. Entre outras cousas, porque hai moitísimas academias onde se enchen de opositores e veñen a traballar e queren seguir estudando en Pontevedra que non pertencen a ningún tipo de centro educativo. E toda esa xente tamén quere ter un espazo para poder estudar. O local ofrecémoslle a nosa man para establecer, igual que lle ofrecimos para establecer criterios para a restauración da Illa das Esculturas, que quedou aí un pouco en stand-by, pero esta vez tamén ofrecemos a man para estudar neste senso dunha maneira positiva e o que queremos é ter este tipo de locais, evidentemente. Entón, moitas grazas. Señor Gómez Junqueira, considera que está debatido o tema. Algúnha outra intervención? Se non, sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta 11, abstencións ningunha, votos a favor 14, apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 9, ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, están de acordo? Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para reformar íntegramente o teatro principal. Señor secretario, ten a palabra. Ditaminouse con posterioridade á convocatoria do Pleno por se ratifica a ausencia favorablemente na sesión de Comisión de Benestar Social do 23 deste mes, cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e as abstencións do resto. Moitas grazas, señor secretario. Señora Junco, ten a palabra. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. Alcalde, está ardiendo el teatro. Uno de los teatros que disponían de mejor acústica, el Principal de Pontevedra, quedó destruido totalmente por un incendio. Esto estaba para pasar, alcalde. Se encontraba en muy malas condiciones. Todos pensaban que iba a suceder tanta madera. Lo dijo el jefe de bomberos de aquella época. Viene recogido en el libro Solo Rivas Fontán. Esto ocurrió hace 46 años. Y hoy traemos esta moción porque desafortunadamente se ha vuelto a repetir. Esto estaba para pasar. Y desde este grupo municipal se advirtió en numerosas ocasiones sobre el mal estado de conservación y mantenimiento del teatro principal, denunciando su progresivo deterioro. En noviembre del 2023 alertamos de la necesidad urgente de intervenir ante el aumento de las humedades que inundaban suelos, paredes y techos. Creo que se ve bastante bien aquí. El deterioro del patio de butacas, con asientos rotos también. La falta de accesibilidad para personas con movilidad reducida y el hueco en el techo destinado a un ascensor que sigue sin instalarse. Todo ello proyecta una imagen de abandono impropia de un edificio emblemático de la ciudad. Frente al inmovilismo del Gobierno municipal,
Desde el Partido Popular volvimos a reiterar en marzo y en septiembre del 2025 la necesidad de acometer una actuación integral para recuperar la esencia histórica del teatro principal. A pesar de todos nuestros intentos, la situación continuó agravándose en el tiempo hasta desembocar en el accidente que abocó al cierre temporal de las instalaciones. Durante los 27 años de su gobierno, ha dejado prácticamente abandonado el teatro principal, al no haber sido objeto de las actuaciones de mejora de carácter integral que requerían estas instalaciones municipales. Hubo un intento fallido en el año 2021, cuando se adjudicaron las obras destinadas a su reforma. Sin embargo, el 10 de mayo del 2022, se acordó la resolución del contrato tras la entrada en concurso de acreedores de la empresa adjudicataria, que tan solo completó una parte mínima de los trabajos previstos, un 20%. Ante este contratiempo, el Gobierno municipal optó por la inacción sin continuar con el proyecto para mejorar el estado de un edificio municipal que siguió deteriorándose durante los años posteriores. Una situación que quedó especialmente en evidencia tras el accidente ocurrido el pasado 20 de marzo del 2026, cuando el desprendimiento de parte del falso techo provocó que varias personas resultasen heridas. Por cierto, señor Gómez, hoy no ha traído el trozo de escaliola desprendido para que lo veamos, porque tuvo que suceder un accidente para que el alcalde de la ciudad reaccione y destine una aportación económica para las obras de emergencia. Una cantidad claramente insuficiente que servirá como parche temporal en vez de afrontar la necesaria reforma integral de las instalaciones municipales. El estado del teatro es inaceptable. Después de promesas incumplidas, alcalde, ya estamos hartos de verdad de esta dejadez, desidia, contradicciones, de anuncios en prensa fallidos, que hagan oídos sordos ante las advertencias que les hemos hecho, permitiendo que el problema se agravase hasta desembocar en el incidente registrado. Es una verdadera vergüenza para Pontevedra que el teatro esté en un estado deplorable. Señor alcalde, actúen ya. Por todo ello, y con el objetivo de recuperar uno de los principales escaparates culturales de la ciudad, además de garantizar la seguridad de los trabajadores y del público en general, instamos al Gobierno municipal de Pontevedra a iniciar los trámites pertinentes para la reforma integral de las instalaciones del teatro principal, que permita recuperar la esencia original de un edificio que es el epicentro cultural de la ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Junco. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi bo día de novo a todos e a todas. Bueno, nos imos votar a favor desta moción, a pesar de que é un tanto inconcreta, fai un intento de diagnose do teatro bastante polo miúdo, pero inconcreta en canto ao que se pide, non? Porque, bueno, pois digo, iniciar os trámites pertinentes para a reforma integral das instalacións do teatro principal que permita recuperar a esencia original dun edificio que era o epicentro cultural da cidade, non? A chicha e a cuestión está en como queremos rehabilitar ese teatro, non? Si simplemente pois mellorando o mantemento do que xa estaba ali, era unha obra máis ambiciosa e transformar o teatro nun espacio diferente ao que temos neste momento, que é pois a idea que a nos parece máis atractiva, ou como se quere facer iso, non? En todo caso, é que é imposible non estar de acordo en reformar o teatro e mantelo, non? Que feito, o Goberno municipal ten aprobada unha obra de reforma dese teatro, non? O que hai que discutir é se a obra de reforma que merece o teatro a medio e longo prazo ou podemos ser máis ambiciosos e ir a algo máis, non? Efectivamente, o teatro, pois, nos últimos anos, eu creo que iso, pois, o saben todos os pontevedreses e pontevedresas que utilizamos habitualmente este espacio, pois, bueno, é unha obra que xa ten, desde que se rehabilitou, vai para 40 anos, e que tiña deficiencias de conservación importantes, non? Pois, efectivamente, humidades, as butacas, pois, nunha boa parte delas con, bueno, pois, bastante deterioradas, o chan tamén tiña dificultades en varios puntos, eses vicios
ocultos que non se sabían, evidentemente, pero que hoxe xa sabemos do teito de Escaiola e que provocou esa caída hai unhas semanas. En definitiva, bueno, pois diversas necesidades de actuación, non? Pero nós creo que iríamos máis aló, non? E dado que se vai a cometer unha obra importante neste teatro, creo que a pregunta que nos temos que facer é se o teatro principal que quere ter e que merece Pontevedra pois é este que tiñamos, que resposta a unha tipoloxía dos anos 80, máis un salón de actos e un auditorio de mediano tamaño que un teatro realmente, ou do que era o teatro principal antes dese incendio do ano 1980, e nos aí creemos que temos que ir e que temos que poñernos de acordo tamén entre todos os grupos políticos para ir cara a unha reconstrucción con sensibilidade do espacio do teatro principal, con sensibilidade cultural e desde logo con sensibilidade histórica, non? Porque ao final estamos falando de recuperar un espacio público que é de uso público prácticamente desde o século XIII, o lugar no que estaba a igrexa de San Bartolomeu o Vello, unha vez derribada o lugar no que tivo a cidade a praza de Tetuán, eu creo que un dos espazos máis fermosos que tiña a cidade antiga en Pontevedra, ocupado posteriormente polo Liceo Casino e o teatro vinculado ao Liceo, e finalmente por este teatro principal desde o ano 1878. Creo que tamén hai que poñer en valor o que fixeron corporacións anteriores, e aquí citouse o alcalde Rivas Fontán e a súa corporación, que creo que tivo un acerto extraordinario, que foi o de adquirir con fondos públicos o teatro e recuperar xa plenamente para o dominio público este espacio cultural, non? E seguindo esa estela, pois creo que efectivamente temos que poñerlle cabeza a como podemos rehabilitar ese espacio e como podemos convertir o que hoxe, insisto, é un auditorio, un salón de actos grande, convertilo de verdade nun teatro, que evidentemente non se trata de recuperar o teatro isabelino orixinal, pero sí en aproveitar un espacio que hoxe pouco máis que o auditorio se ocupa. Hai dúas plantas do teatro prácticamente inutilizadas que non serven para nada ou para case nada, e que poderían ser integrados nese espacio que desconxestionase tamén unha boa parte da moita actividade que o teatro alberga ao longo do ano. Por iso, nos insistimos votar a favor desta moción, pedindo que sexamos ambiciosos nese proxecto de rehabilitación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra. Vaya, dalle outra vez. Joder, no, sinto que me salta para arriba. No, pero tú dalle outra vez, a ver se está ben. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, non me gusta a min facer este ton así, ás veces un pouco exagerado que utiliza no Partido Popular. E eu tampouco diría do señor Rivas Fontán que foi un alcalde tan malísimo que casi dixo vostede que deixou que se incendiase o teatro principal, que foi pouco menos que o que se interpretou das súas palabras. Pero, saltándome iso, quixera facer un par de consideracións previas sobre a moción. En primeiro lugar, nese ton que decía eu, un pouco exagerado, casi presentando Pontevedra como un escenario de guerra, non é verdade que no teatro estea abandonado, non se faga nada, ou estea feito ese auténtico desastre que vostede dibuixou. Por poñer unha data, dende o ano 2020 para aquí, en labores de mantemento, conservación e mellora do teatro, van investidos da orde de 1 millón de euros. Podemos citar, por exemplo, a mellora da sala de usos múltiples do terceiro andar, as reparacións da cuberta, a renovación da maquinaria escénica, os cambios de poleas e de cordaxes, a renovación dos aseos, a reparación do sistema antiincendios, a nova conexión eléctrica de seguridade, o cambio do alumeado escénico que é LED e que actualmente é prácticamente dos primeiros alumeados LED dun teatro que se puxo no Estado, e actualmente, por suposto, está actuándose, como vostede máis ou menos deixou entrever, na reforma dos aseos, nun novo ascensor, que van facer que o teatro sexa para todos e para todas, cousa que non é nada doada nun edificio histórico cunha reforma
que xa ten 40 anos, ou, por exemplo, a reparación da envolvente co selado de xuntas, o hidrofugado e, por suposto, a impermeabilización das terrazas, ao que haberá que sumar as obras de emerxencia. Todo isto fan que o teatro estea perfecto? Non, como decía antes a nosa compañera Anabel Gulías, hai marxe de mellora, claro que hai marxe de mellora, claro que se poden facer moitas máis, claro que se pode facer máis, pero, bueno, hai que ir priorizando. Sin embargo, si é certo que cando rematen estas obras que están agora en marcha, teremos un teatro adaptado a certas necesidades. Por exemplo, para ser un edificio histórico, e isto sí quero deixalo claro, vai ser punteiro en accesibilidade. E, ademais, para ser un edificio histórico, vai ter máis usos que aqueles para os que estaba pensado que era simplemente un teatro. Ou non simplemente, para ser un teatro. Ademais, temos unha boa maquinaria ou unha parte da maquinaria escénica en boas condicións, temos cortinaxes ignífugas e imos ter ben a envolvente do edificio. Todo isto faría pensar que esa reforma integral da que vostede falou non ten que ser tan integral, porque de todo isto non teremos que desfacernos. E, ao mellor, unha reforma integral que, sendo conservadores, pois se nos iría a 12-15 millóns, suporía que todo isto sería un pouco despilfarro, volver a abordarlo. Claro, hai un segundo motivo polo que non se fixo nunca unha reforma integral do edificio. Como se dixo varias veces neste debate, unha reforma integral parece, polo que deixa entrever na súa moción, que implica pechar o teatro. Pechar o teatro durante anos, probablemente. Porque refacer este edificio enteiro son anos en que non imos contar con un espazo como teatro principal. Xa non lles quero contar, se me permiten a brincadeira, se estuvesen máis do señor Domínguez e fósemos a ritmo de Santa Clara. Pero, bueno. En calquera caso, sí me gustaría que na súa quenda agora de réplica nos deixase claro se refire, se tivo en conta estes datos, se tivo en conta todo isto, ou se do que estamos falando aquí é de facer unha mellora, continuar na mellora do teatro principal, de mellorar aqueles aspectos que son aínda melloráveis. E, por suposto, tentar facelo mantendo o teatro funcionando. Se fósemos quen de deixar isto claro, incluso se fósemos quen de introducir isto dentro da moción, nos estaríamos encantadas e encantados de dar o noso voto favorable. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Junco Martínez, ten a palabra. Han dicho, si escuché bien, 1 millón de euros invertidos en el teatro. Pues si con 1 millón de euros pasa esto, no sé lo que tendría que pasar después. Luego, dicen parada la casa consistorial. ¿Cuántos años ha estado parada esta casa consistorial? ¿25 años? ¿Qué pensarían ustedes, de verdad, señores del BNG y PSOE, si asistieran en otra ciudad al teatro, a una ópera o a otro acontecimiento cultural y vieran un teatro en las condiciones en las que se encuentra el teatro principal? Se hubieran sorprendido, al menos. No puede ser algo que sirve de reflejo de nuestra ciudad esté en tales condiciones, con lo cual yo lo que pensaría es, si el teatro está así, ¿cómo estará el resto de la ciudad? Y lo que desde luego es lamentable es que se hayan celebrado actos con niños y que en ese hueco del ascensor, que lo vuelvo a enseñar porque es que de verdad es, permaneciera este hueco abierto con el riesgo que suponía de que hubiera caído cualquiera de ellos. Y ahora nos lamentaríamos de otra cosa y no solo del estado del teatro. Al igual que ha tenido que pasar algo para que se acuerden de Santa Bárbara siempre cuando truena. No puede ser, llevamos 3 años de advertencias ignoradas, no nos vale un parcheo.
Queremos un proyecto serio y quedó enterrado, que bien llevado, porque supongo que sabrán que el solar del teatro fue durante siglos un cementerio. No sé si todavía hay fantasmas. Encima, el señor Gómez se escuda en que esas obras pendientes, que estoy hablando del baño, de los 3 baños, perdón, y el ascensor, no pudieron ejecutarse por el mal tiempo. Vamos a ver, ¿pero qué excusa es esa? ¿Desde cuándo afecta el tiempo para realizar las obras en el interior de los edificios? Lo dijo en prensa, salió en prensa. Esto ya es lo que nos faltaba. Señora Villaverde, menos mal que el teatro estaba en condiciones perfectamente asumibles. Vamos a ver, pero si ni ustedes se ponen de acuerdo, la señora Villaverde dice un día que no se tocan las butacas y al día siguiente el señor Gómez anuncia que sí. ¿En qué quedamos? Y para la tormenta perfecta, ahora dicen que no encuentran escayolistas para reponer el techo. ¿Cuál va a ser la siguiente excusa? Porque ni entre sus propios concejales se ponen de acuerdo, señor alcalde, a eso le llamo yo una falta de voluntad política, como venimos denunciando todos estos años de parálisis. Oiga, estamos también esperando por la copia de los informes correspondientes a las inspecciones técnicas realizadas desde los años 20 hasta 2025. Lo solicitamos el 27 de marzo, hoy hace un mes, y hasta la fecha, como siempre, la callada por respuesta, hombre. Hablan de vicios ocultos, que se les tendría que caer la cara de vergüenza. Lo que deberían haber hecho era cumplir el calendario de las revisiones del inmueble. O hablamos de la caducidad de los extintores. Su obligación es mantener y conservar un edificio municipal histórico como es el teatro, pero no. Ustedes han preferido abandonarlo hasta el punto de que hemos llegado a tener un accidente con 5 personas heridas. Es increíble, de verdad, la desidia a la que nos tienen acostumbrados. Y, como siempre, los que salen perdiendo, los pontevedreses. Ya es hora de que este núcleo de la actividad cultural de nuestra ciudad funcione a pleno rendimiento de una vez. Miren, es necesaria una reforma integral del inmueble. Queremos que se mantenga la esencia del teatro. Llevamos casi, como bien dijo el señor Puentes, 40 años así. Dejen de ser gatopardistas, tan solo un par de cambios para que todo siga igual. Muchas gracias. Bueno, pois, aproveitando esta promo da cadena SER e del Faro por las noches con os gatopardos, estou totalmente de acordo nese sentido, non? Quero decir, efectivamente, como se dicía, pois 40 anos despois as necesidades do teatro principal son moi diferentes, a realidade da cidade tamén é moi diferente, a actividade cultural da cidade se ten incrementado notablemente e, por tanto, tamén é moi diferente desde eses anos 80 e, por tanto, como dicía, creo que temos que ambicionar ese novo espacio vinculado ao teatro principal. Por certo, tamén, e aquí cabería recordalo, unha obra de reforma que se é ambiciosa e se plantea como unha case de reconstrucción integral deste espacio, evidentemente non só é abordable por parte do Concello de Pontevedra, sino que outras institucións como a Diputación Provincial ou a Xunta de Galicia deberían, igual que fan noutras cidades, financiar tamén este tipo de actuacións e, por tanto, espero que o Goberno Municipal na seguinte reunión que teña co presidente da Xunta lle poda plantear tamén este tipo de demandas, porque, insisto, é algo que se está facendo noutras cidades e que Pontevedra podería, por tanto, aspirar exactamente o mesmo con toda a xustificación do mundo para rehabilitar este espacio. Dicíase na moción do Partido Popular e o recollen todas as crónicas como Montserrat Caballé inaugurou o teatro principal despois desa reconstrucción do incendio. Eu pregúntome se o vibrato de Montserrat Caballé aguantaría hoxe ou sería unha prova suficiente de resistencia para o obsoleto teatro principal, pero, en todo caso, Montserrat Caballé, desgraciadamente, xa non vai poder volver a actuar no teatro principal de Pontevedra, pero sí que temos que aspirar a que actuacións dese nivel podan volver a desenvolverse nun teatro que ten que ser moito máis do que epicentro da vida cultural pontevedresa. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Puente. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Lamento que non me contestase a miña proposta, pero dixo bastantes cousas na súa intervención, señora Junco, que vou obviar porque non sei se ten vostede problemas de algunha comprensión lectora ou exactamente o que,
pero, bueno, non se dixeron na prensa as cosas que vostede di que se dixeron. Pero, en calquera caso, obviemos todo iso que podemos atribuir ao debate político e a que vostede interprete como queira. O que sí me parece moi grave, e non sei exactamente a onde quere vostede chegar, é o ataque que lle fixo nesta intervención ás funcionarias e aos funcionarios municipais. Moi grave. O que dixo vostede do operativo antiincendios pareceume grave, pero a mí gustaríame deixar claro diante de todas as pontevedresas e de todos os pontevedreses. Non se incumpliu ningunha norma de seguranza nas obras do teatro principal. Todas as persoas que asistiron a funcións, a actividades, a representacións no teatro principal estiveron e van estar en completa seguranza. E iso é así porque temos uns servizos técnicos no Concello que funcionan. Facer unha obra coa opción que tomou este grupo de goberno de que o teatro seguise funcionando xera problemas, xera dificultades. Podo dicirlle aquí, por exemplo, o comportamento das persoas que desenvolven novos cinemas na súa última edición foi excepcional convivindo coas obras que provocaron ruidos. Foi excepcional e saiu adiante a edición de novos cinemas porque nos coordinamos entre todos e se puido facer. Pero iso que vostede dixo non é un problema. Iso sería casi, non sei se dicir que un delicto. Poñer en risco a seguridade dun neno. Pero vostede cree de verdade que os servizos técnicos municipais iban permitir iso? Foi o que nos acaba de decir aquí. A onde quere chegar exactamente? Pasando xa ao que era a miña proposta, a ver, eu antes quería chegar a un acordo con vostedes, xa vexo que é imposible, non están vostedes por chegar a ningún acordo. 40 anos dunha rehabilitación, 40 anos, se hai que facer unha reforma integral, botalo todo abaixo e facelo outra vez, é unha chapuza. É que o que fixo o Partido Popular cando gobernaba foi unha chapuza. Un edificio construíse para un século, ou para máis, non para que en 40 anos haxa que volver a refacelo enteiro. Claro que necesita mantemento, claro que necesita melloras, claro que non podemos ir ao espírito original, ou quere vostede que siga sendo inaccesible? Claro que non, pero podemos intentar chegar a acordos. O que pasa que se ve que vostedes non están aquí para conseguir que os pontevedreses e as pontevedresas teñamos un mellor teatro, ni para que o teatro funcione mellor. Pasan por enriba dos funcionarios, pasan por enriba dos que foron os seus alcaldes, e que lles dá todo igual. E así vai ser complicado. Nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúnha outra intervención, señora Junco? Ya está bien, de escudarse siempre en los funcionarios. Ya está bien. A ver. Voy a terminar. Ya estamos pensando en algo especial para a reapertura. Nestes 35 anos cambiaron moitas cousas. Por iso era moi necesaria esta reforma. Señor Lores, ¿le suenan estas palabras? Igual también tengo un problema. La concejala de Cultura y usted mismo lo dijeron meses antes de la quiebra de la empresa en el 2022. El Concello prepara una reinauguración del teatro principal para antes del verano. Déjense de vender de verdad titulares y póngase a trabajar ya por y para Pontevedra. Sean ambiciosos y denle esplendor a un lugar tan emblemático de esta ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Junco. Sometemos o punto a votación. En contra da proposta do Partido Popular, 9. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 15, 16, apróbase por maioría. E pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, que é control e seguimento do Goberno local, coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Punto número 11, dación de conta do decreto do alcalde relativo ás obras de emerxencia no sistema de saneamento municipal.
para a disminución do risco de inundación no CIP Xunqueira 1, ningunha intervención. Dación de conta do decreto do alcalde acordando o contrato de emerxencia para obras e servicios pola caída do falso teito do teatro principal, ningunha intervención. Punto 13, dación de conta do acordo relativo á delegación de competencias da Xunta de Goberno Local na Conselleira Delegada da Área de Promoción de Igualdade, Benestar, Saúde e da Economía, non hai intervencións. 14, dación de conta do acordo da delegación da Xunta de Goberno Local nos e nas concelleiras e directores xerais no relativo á sustitución nos casos de vacante, ausencia ou enfermidade. Número 15, dación de conta do decreto de alcaldía fixando as áreas de goberno concelleiros responsables de distintas áreas de delegacións en relación á modificación do apartado 10º relativo á sustitución nos casos de vacante, ausencia ou enfermidade. Non hai intervencións. Punto 16, dación de conta do decreto de alcaldía fixando as áreas de goberno concelleiros responsables de distintas áreas e delegacións. 17, dación de conta do expediente de modificación de crédito 1-2026 mediante incorporación de remanentes. Punto 18, dación de conta do expediente relativo a expedientes aprobados con reparos e con omisión de fiscalización correspondentes ao exercicio de 2025. Non hai intervencións. Punto 19, dación de conta da liquidación do orzamento do Concello correspondente ao exercicio 2025. Non hai intervencións. Punto 20, dación de conta do informe resumo da intervención xeral do Concello de Pontevedra relativo aos resultados do control interno conforme ao artigo 37 do Real Decreto 424 de 2017 de 28 de abril do exercicio 2025. E dación 21, dación de conta do informe anual ordinario de queixas e suxestións anualidade 2025. Non hai intervencións. Apartado 22, preguntas. Non hai preguntas. E apartado 23, rogos. Non hai rogos. Polo tanto, moi bo día a todos e todas. Levántase a sesión.